Saúdos, benvidos a este novo Café de Redacción. Hoxe aquí en Plató, en Telemiño, acompáñanos a directora xeral de Administración Local, unha ourensana na Xunta, Natalia Prieto. Benvida, Natalia. Moitas gracias. Imos a comezar situando as funcións dese departamento que ten un nome así como complexo, pero que probablemente será un dos departamentos que máis en contacto está cos concellos de Galicia, non? Cales son as funcións? Sí, efectivamente, a Dirección Xeral de Administración Local, pois, digamos que o Departamento da Xunta pois encargado da relación cos 313 concellos, cas 4 diputacións e tamén pois co resto de entidades locais, non, consorcios, mancomunidades. Temos por obxecto basicamente pois servir de enlace entre a Xunta de Galicia e todos os concellos. Eu sempre digo, non, que a nosa Dirección Xeral pois é esa porta de entrada a que poden chamar todos os concellos, e de feito chaman prácticamente todos os concellos pois cando teñen algún problema, queren prestar algún servicio público, non? Ou cando teñen necesidade de axudas, de subvencións ou para resolver algunha cuestión de índole municipal. E sempre digo tamén, non, na Xunta de Galicia pois somos un entramado burocrático complexo, non todo o mundo pois coñece o funcionamento interno, non, da Xunta de Galicia e polo tanto nos pretendemos achegar esa administración autonómica aos concellos para que sepan a onde teñen que tocar para pois encaixar as súas demandas, para intentar poñer solución e podernos tamén pois coñecer esas necesidades locais en todos os recunchos galegos e poder orientar, non, os fondos públicos, os nosos recursos aí onde máis se necesita. En ese sentido, pois somos moi conscientes, non, pois das dificultades que teñen os concellos galegos nunhas circunstancias, sobre todo como as actuais, coa suba constante de prezos, de enerxía, de electricidade, con familias tamén pasando mal, non? Eses concellos que son a primeira porta que chegan tamén os veciños, as veciñas, para todo tipo de trámites. E, polo tanto, nós, dende a Xunta de Galicia, temos que estar aí. Intentamos estar sempre ao carón da administración local no seu conxunto e por iso convocamos cada ano numerosas axudas, subvencións, convocatorias, non, a que se poden acoller a maior parte dos concellos galegos para intentar mellorar os servizos municipais e tamén a vida da xente, non? Mencionaba que funcionan como unha porta de axuda para os concellos. Cales son os principais problemas que presentan os concellos de Galicia a día de hoxe? Bueno, os problemas non son os mesmos, non? Dadevos conta que a realidade galega é moi diferente segundo as zonas, non son as mesmas necesidades as dos concellos do interior, concellos, por exemplo, do interior de Ourense, do interior de Lugo, da montaña lucense, ou os concellos das zonas máis atlánticas, non? Onde, bueno, pois temos máis asentamento de poboación, eses concellos da costa atlántica de Coruña ou Pontevedra, onde teñen tamén en moitas ocasións máis capacidade económica ou máis posibilidade de acceder a máis recursos públicos. En Galicia temos 313 concellos, como sabedes, e 201, é dicir, o 64% teñen menos de 5.000 habitantes, e 37 teñen menos de 1.000 habitantes, e a maior parte na provincia de Ourense. Tamén en Lugo, pero a maior parte na provincia de Ourense. Estamos a falar de concellos tan pequenos como Larouco, como Beade, como Pontedeva, Chantresa de Queixa, que teñen apenas 400 veciños. É unha urbanización en moitas cidades, e, polo tanto, estes concellos, pois, en moitas ocasións, cales son as súas dificultades? Sobrevivir, basicamente, non? Pois en moitas ocasións acuden á Xunta pois porque non teñen fondos para financiar o seu gasto corrente, o gasto da luz, das nóminas, é dicir, as facturas, non, que teñen que asumir estes concellos. Por iso, nos últimos anos, dende a Xunta estamos orientando as nosas políticas a estes pequenos concellos, aos concellos que están en risco de despoboación, sobre todo o principal problema, como digo, é nesta provincia ourensán e tamén na parte máis oriental, non, de Lugo, e temos orientadas as nosas políticas para priorizar de algún xeito nos nosos repartos de axudas aos concellos máis pequenos e aos que teñen tamén máis dificultades, non? A iso, ademais, hai que unir dous factores, non, moi importantes na nosa comunidade e que nos diferencian de toda España, que son, en primeiro lugar, a nosa dispersión. Temos máis da mitade dos núcleos de poboación están en Galicia,
E, polo tanto, eso fai que a prestación dos servicios públicos sea moitísimo máis custosa en Galicia, sobre todo nestas zonas que digo, na parte oriental de Galicia, que no resto de comunidades autónomas, servicios sociais, servicios sanitarios, e, polo tanto, temos moita máis necesidade de financiación que noutras partes do territorio nacional. E, por outra parte, o noso envellecemento da poboación. Máis do 26% dos galegos e galegas teñen máis de 65 anos, e, polo tanto, cada vez vivimos máis e cada vez necesitamos máis servizos asistenciais, non? E, polo tanto, pois, en Galicia non hai unha solución homoxénea para todos os concellos, senón que temos que ir adaptando pois medidas non personalizadas para cada territorio. En ese punto é moi importante a voz dos alcaldes, a voz das alcaldesas, ese diálogo constante e permanente que temos entre a Xunta de Galicia e tamén as administracións locais e, como non, tamén as diputacións, non? As diputacións provinciais que teñen que xogar un papel clave nese papel de asistencia, de auxilio, de axuda, de colaboración cos concellos do ámbito provincial para resolver, como digo, pois problemas tan cotiás como pago de facturas, como a prestación incluso de servicios básicos, como alumeado público, pavimentar as rúas, os gastos sociais, e, polo tanto, temos que intentar axudar cada un nas nosas competencias en todo o que podemos, non? Atendendo a esas diferencias, a esas realidades tan diferentes dos concellos galegos, se pon o foco na provincia de Ourense, cal é a medida estrela, cal é a liña de subvencións que máis se solicitan? Bueno, nós temos, como digo, na Xunta de Galicia aprobado unha lei, como sabe, de impulso demográfico, xa desde fai 4 anos, foi a primeira lei de impulso demográfico que existe en todo o territorio. E na Xunta de Galicia, a través dos distintos departamentos, orientamos as nosas actuacións xa con perspectiva demográfica. Isto quere dicir que existen xa numerosos recursos, proxectos e axudas que xa teñen en conta esa dimensión demográfica para atender as zonas máis complexas. Como digo, en Galicia hai 83 concellos en risco de despoboamento progresivo e a maior parte están en Ourense. Polo tanto, temos focalizado onde está o problema. Como digo eu, para afianzar poboación e para reactivar o rural, a xente que necesita son servizos, contar con servizos públicos, ter servizos de proximidade. Por iso que esta lei que aprobamos en Galicia o que pretendeu foi en cada unha das áreas competenciais, en vivenda, política social, emprego, pois identificar distintos recursos, distintas axudas que sobre todo beneficien a estas zonas de especial protección e polo tanto nos dende a Dirección Xeral de Administración Local, tamén acolléndonos a esa prioridade destes concellos, un dos criterios que temos a hora de repartir as axudas é a poboación, evidentemente. En Galicia temos priorizados os concellos, pois según as súas necesidades, e un dos factores son os máis pequenos. Concretamente, o ano pasado, solamente na provincia de Ourense, dende a Dirección Xeral de Administración Local, financiamos un total de 194 proxectos por un importe de 7,2 millóns de euros. E proxectos de todo tipo, e basicamente para mellorar a eficiencia enerxética das infraestructuras municipais. Por qué? Porque é certo, aos concellos lle comen os gastos de gasto corrente, e polo tanto é necesario facer obras de mellora de todo tipo nas infraestructuras, nos edificios, alumeado, envolvente, climatización, todo o que faga que se rebaixe a factura da luz. E iso é o que nos reclaman moito os alcaldes e as alcaldesas. E por iso, cada ano aprobamos liñas de axuda que tenden precisamente a financiar estas obras de mellora dos edificios e tamén para gañar en confortabilidade. Non cabe dúbida que os edificios culturais, os sanitarios, os sociais, os asistenciais, os culturais son os que máis xente aglutina e, polo tanto, teñen que ser edificios en boas condicións climatolóxicas, pero que tamén sexan edificios eficientes e que permitan esa rebaixa tan necesaria das facturas. Un dos aspectos que está encima da mesa no tema para mellorar os servicios nos concellos, esa posible fusión de concellos que se planteou o ano pasado. Non sei se cree que o futuro de Galicia, dos concellos de Galicia, pasa por esta cuestión.
Bueno, como saben, Galicia fomos pioneiros no impulso das únicas fusións municipais que existen en todo o Estado español. Unha en Coruña e outra en Pontevedra. En Coruña a de Ozacesuras, en Pontevedra a de Cerdedo-Cotobade. Estas fusións se produciron xa prácticamente hai 10 anos. En estes momentos estamos en condicións de poder afirmar que foron fusións que deron lugar a moitos beneficios dende o punto de vista económico. Non cabe dúbida de que cando aumenta o tamaño dun municipio, aumentan as posibilidades de conseguir financiación, aumentan as posibilidades de ter máis cartos e aumentan as posibilidades de poder poñer en marcha máis servicios municipais, máis servicios públicos. Pero, dende logo, que as fusións, aínda que na Xunta de Galicia as vamos a seguir apoiando, é unha cuestión voluntaria, así o vamos a seguir impulsando, as vamos a seguir apoiando porque é unha decisión que ten que partir tamén dos alcaldes, das alcaldesas, dos veciños e veciñas, pero non cabe dúbida que nós creemos nelas e as vamos a seguir impulsando. Pero non solamente as fusións, existen numerosas fórmulas colaborativas, porque sí que creemos na Xunta que o futuro pasa pola colaboración, por a compartición de servizos públicos. Non ten sentido duplicar recursos existentes en zonas limítrofes cando se poden compartir. En ese sentido, pois xa levamos moitos anos na Xunta de Galicia priorizando eses proxectos de xestión compartida que se presentan en numerosas ocasións por parte dos concellos. Existe un acordo do Consello da Xunta xa do ano 2013, o sea, fai 12 anos, nos que en todas as subvencións e axudas se priorizan estes proxectos, non con moitos máis puntos para que poidan ser subvencionados. Estamos falando, por exemplo, de compartir maquinaria, estamos falando das mancomunidades onde se prestan de maneira conxunta o servicio de recollida de lixo, estamos falando de compartir equipos de brigadistas para a limpieza de montes, é dicir, hai moitos servizos municipais que se poden compartir. Tamén, por exemplo, as agrupacións que fomentamos para que os concellos poidan compartir persoal municipal, os secretarios interventores e tesoureiros que escasean en Galicia e, polo tanto, con estas fórmulas de agrupación é posible que poidan compartir estes funcionarios ou este persoal. E tamén, como dicía ao principio, a través da Diputación, esa labor de asistencia de poder poñer a disposición dos concellos servicios provinciais que poden ser beneficiosos tamén para os concellos. Por lo tanto, temos un gran abanico de fórmulas que van desde as máis sinxelas de colaboración hasta as máis extremistas, como pode ser unha fusión municipal, pero que en todo caso a solución non é única, non é a mesma para todos os territorios e, polo tanto, pero creemos que son fórmulas que suman e que tenden tamén a poñer un pouco freo a esa despoboación que temos en algunhas zonas. Este espazo tamén se sigue na área de Vigo, na provincia de Pontevedra. Vamos cunha pregunta centrada precisamente nese territorio. Cales son as demandas que chegan desde ali? Porque sí que é certo que é unha realidade moi distinta a de Ourense. Sí, totalmente. Bueno, as grandes cidades teñen moitísimas máis vías para conseguir financiación, non? De feito, os problemas que plantexan os pequenos concellos non son a realidade dos grandes. Dende a Xunta de Galicia, son moitos os departamentos que facilitan axudas aos entes locais. Concretamente, soamente o ano pasado foron, a través de todas as consellerías, preto de 700 millóns de euros os que puxemos a disposición dos concellos. É unha cifra histórica. Nunca na historia dos orzamentos autonómicos se adicaran tantos recursos. Son 30 millóns de euros máis que no ano 2024. E no caso das grandes cidades hai unhas achegas a través do Fondo de Cooperación Local que son uns fondos que se inyectan directamente aos concellos para as necesidades que les queiran. No caso concreto de Vigo son 6 millóns de euros os que transferimos directamente a través do Fondo de Cooperación Local para que poidan ser utilizados naquelas necesidades que o concello precise, ao marxe de todas as inversións que realizan os demais departamentos. Pero, como sempre digo, na Dirección Xeral de Administración Local temos unha liña estrela, por así dicirlo de algún xeito, que é
como digo eu, a que pon a voz aos veciños, que son esas axudas que solicitan as asociacións de veciños, de mulleres rurais e as comunidades de traídas de augas. E precisamente o Concello de Vigo, en xeral, a súa área, todos os concellos que forman parte da área de Vigo, é un dos municipios que máis solicitudes fai de toda Galicia a estas axudas. Son axudas moi importantes, habilitamos cada ano 4 millóns de euros para arranxar os locais sociais dos veciños onde desenvolven as súas actividades, para axudarlles tamén a comprar equipamento tan necesario para esas actividades de xente maior que en moitas ocasións son os únicos centros que teñen para poder levar unha vida activa, para xuntarse, para ter un lugar de convivencia. Vigo, por exemplo, está formada por numerosos distritos, e os distritos de Vigo funcionan como pequenos concellos realmente. Polo tanto, estas asociacións de veciños nestes distritos realizan unha función fundamental, dende logo, manteñen esas zonas dun xento moi dinámico. E para nós, para a Xunta, son importantísimos porque son os nosos principais interlocutores para coñecer as demandas que hai nos barrios, nas parroquias, en todas as zonas, que de outro xeito sería moi complicado chegar. Polo tanto, sempre dicimos que temos estas necesidades a través dos alcaldes, dos concellos, pero tamén a través dos veciños. E na área de Vigo, o movimento veciñal é moi activo, e, dende logo, nos o seguimos apoiando, e unha forma é a través desta liña de axudas. Mencionaba o tema da financiación. A Xunta leva anos reclamando ao Goberno Central un novo modelo de financiación local que quizáis este máis apegado ao territorio. Hai moito desfase entre a financiación estatal e a local? Bueno, nós, como sempre dicimos, o problema que temos a día de hoxe en Galicia non é tanto, como digo, os fondos que transferimos aos concellos, que, como digo, temos uns orzamentos históricos, senón como modelo, o modelo de financiación. Hai que deixar claro que a competencia no sistema de financiamento, tanto autonómico como local, é da Administración do Estado. A competencia en materia de administración local, a competencia básica é do Estado, a competencia en materia de facendas locais tamén, e nós, dende a Xunta, dentro do noso marxe de autonomía, intentamos, como dicía, incrementar ano a ano estes fondos dentro do marxe que temos, pero a nosa competencia é limitada. Por iso, na Xunta levamos anos reiterando, reclamando ao Goberno Central, a todas as instancias, o cambio do modelo, un novo modelo de financiamento que teña en conta as dos características básicas que temos en Galicia, a nosa dispersión e o noso envellecemento. Porque é moi importante que en Galicia, a hora de repartir os fondos, se teñan en conta estes dous criterios, porque non se están tendo en conta e porque estamos agora mesmo totalmente infrafinanciados na nosa comunidade autónoma. Segundo os cálculos da Consellería de Facenda, que é a que manexa os cartos autonómicos, temos un déficit de infrafinanciación en 700 millóns de euros. E vostede comprenderá que con 700 millóns de euros moitos servizos municipais poderíamos tamén mellorar. Polo tanto, axudar os concellos non somente darlles máis cartos, que tamén o estamos intentando facer, senón tamén reclamar a quen corresponde o que nos corresponde. Nada máis e nada menos. Eso é o que estamos facendo. Que se teñan en conta os criterios de dispersión xeográfica, o noso envellecemento, porque, como digo, estas particularidades existen soamente en Galicia. Polo tanto, temos que seguir reclamando, reivindicando esa modificación do reparto dos fondos que realiza as comunidades autónomas. E nós, mentras tanto, incrementamos os nosos fondos a través dos nosos orzamentos. Os nosos orzamentos tamén son limitados, porque isto é como unha casa, como digo eu. Os cartos son os que son e temos tamén que intentar inyectar os cartos públicos onde máis se necesita. En estes momentos os concellos tamén teñen unhas demandas fundamentais para poder prestar eses servizos básicos aos veciños, e por iso incrementamos cada ano as nosas partidas. Concretamente, nós, na nosa Dirección Xeral de Administración Local, intentamos cada ano
incrementar as liñas de axuda que temos, non? E intentamos adaptalas a esas demandas que nos fan os alcaldes. Por exemplo, temos numerosas axudas, temos en concreto a orde para mellorar as infraestructuras de uso público de 3,5 millóns de euros, temos a orde que é moi importante para, como fonte de financiamento dos concellos, que é a que reparte os ingresos do canon eólico, que se chama a orde do Fondo de Compensación Ambiental, con 11 millóns de euros. Temos dúas liñas moi importantes para financiar, como dicíamos, as melloras de eficiencia enerxética dos edificios e infraestructuras municipais, como os edificios, as instalacións deportivas, culturais, sanitarias, sociais. Temos tamén ordes para proxectos estratégicos, que aquí no caso de Ourense foron 6 os beneficiarios, proxectos moi importantes como incentivo económico e industrial para mellorar, incrementar o desenvolvemento económico, e tamén temos axudas para financiar gastos de persoal, como, por exemplo, axudar aos concellos a contratar socorristas en verán, ante o incremento desta necesidade, ou tamén auxiliares de policía local neses concellos máis turísticos que incrementan a súa poboación en verano. Pois, como digo, temos unha amplia variedade de axudas para intentar aliviar a carga que teñen as facendas locais dos concellos, e iso é o que estamos facendo. Dicía que levan anos desde o goberno autonómico reclamando o goberno central ese cambio de modelo de financiación que a primeira vista parece moi dispar do galego, non do propio, do autonómico. En esa reclamación imos solos, Galicia, porque a presión non é a mesma. Se hai máis comunidades implicadas, non. Bueno, nos reclamamos o noso, é o que temos que facer, non? Pero efectivamente parece que o Goberno do Estado está máis interesado en condonar débedas a outras comunidades autónomas que a Galicia. Dende logo van a suponer unha carga moito máis grande, non?, para os galegos e galegos que en solucionar os problemas que teñen as comunidades autónomas. E, dende logo, a maioría das comunidades autónomas reclaman un novo modelo de financiamento, dende logo, porque é un modelo obsoleto completamente, non ten en conta para nada a realidade que temos hoxe no ámbito local. Vostede saberá que hoxe en día a España vaciada é unha realidade, en Galicia é un dos territorios máis afectados, e, polo tanto, non se pode dar a espalda aos problemas reais. Hai que falar dos problemas reais e non dos intereses partidistas que parece que existen hoxe en España. E, polo tanto, nos reclamamos o que corresponde a Galicia, que é un reparto xusto, un cambio de modelo e un cambio que teña en conta as nosas particularidades, nin máis nin menos que o que nos corresponde. Se cambiamos de terzo, como se está a xestionar un aspecto básico para o futuro dos concellos, como é a digitalización dos servizos? Perdona? A digitalización dos servizos ou digitalizar os servizos tanto online como demais? Bueno, pois é outro dos retos que existen nas administracións locais. É certo que nos últimos 10 anos os avances tecnolóxicos foron abrumadores. É certo que os cidadáns reclaman cada vez servizos máis áxiles, máis rápidos, con menos trámites, e, polo tanto, é verdade que ás veces as administracións non vamos ao mesmo ritmo que todas estas demandas que temos a día de hoxe. E, por iso, este outro ámbito no que a colaboración é fundamental. Dende a Xunta de Galicia cada ano poñemos a disposición dos concellos un amplio catálogo de servizos que temos na Xunta de Galicia para que poidan ser utilizados xa polos concellos galegos e, ademais, de xeito gratuito. É dicir, todas as ferramentas tecnolóxicas que temos na Administración Autonómica, como, por exemplo, os mecanismos de licitación electrónica, de sinatura electrónica, a nosa sede electrónica, os registros electrónicos, todos estes instrumentos que tivemos que implementar na Xunta de Galicia nos últimos 10 anos, froito tamén das normativas transversais que se iban dictando, o temos a disposición dos concellos para que, a través dun convenio de colaboración, poidan adherirse ao mesmo e poidan implantalo nos seus territorios de xeito gratuito. Na Xunta temos unha axencia, a Axencia de Modernización Tecnolóxica, a AMTEGA,
que é o organismo encargado pois, de coordinar non? No territorio de Galicia todos estes instrumentos, todas estas ferramentas para avanzar na digitalización e para tamén intentar que os nosos trámites sean moito máis áxiles, moito máis sinxelos para os cidadáns e sen ter que solicitar documentos que xa temos. E isto é moi importante. Por qué? Porque a día de hoxe as administracións temos que colaborar. Non podemos pedirlle aos cidadáns documentos que xa temos ou ben na Xunta ou ben na Administración do Estado en Galicia ou ben nun concello. E, polo tanto, nos temos que compartir estes documentos coas salvedades e coa protección dos datos, evidentemente, para evitar que os cidadáns teñan que presentar reiteradamente pois, os DNIs, os certificados de empadronamento, os títulos de familia numerosa, os certificados de discapacidade, ben, todos estes documentos que os cidadáns teñen que presentar para realizar numerosos trámites. Estas ferramentas, como digo, están a disposición dos concellos. Moitos deles están adheridos, aínda faltan outros que non o están, pero é importante que pouco a pouco se vayan adherindo e utilizando estas ferramentas para compartir documentos, para compartir aplicacións e sistemas. Non? É un exemplo moi claro e que tamén pois, é unha ferramenta de reactivación do rural é as aulas CEMIT, non? Esas aulas que existen nas cabeceiras de comarca, que creo que concretamente son 96 os concellos que as teñen, e son unhas aulas que están, eso, como digo, no ámbito rural para pois, avanzar na educación digital, na capacitación tecnolóxica dos nosos maiores, para que ninguén se quede atrás, e polo tanto que temos que utilizar todas estas ferramentas tecnolóxicas como mecanismos de axuda, como complementos que nos axuden a mellorar os nosos servizos públicos e para que, ben, pois, o noso día a día sexa un pouco mellor, non, cada día. No día a día dos concellos non solamente está o pagar facturas, que probablemente sexa a carga máis importante que teñen que asumir, sobre todo os concellos pequenos, como decía antes, sino tamén cuestións pois, como patrimonio cultural ou natural que ten cada concello, a implementación da lingua. Eses aspectos tamén se contemplan desde a Dirección Xeral. A ver, nos dende a Dirección Xeral somos, digamos, como órgano coordinador non? Ou centralizador de moitas políticas da Xunta. Na Xunta temos moitos departamentos con competencias sectoriais específicos en materia de patrimonio natural, en materia de medio ambiente, en materia de emprego, de política social, non? Con esas casas do maior, casas niño ou xantar na casa, non? Con estas ferramentas e vías de axuda que se van poñendo en marcha nos diferentes concellos. O que pasa é que na Xunta de Galicia un dos nosos valores que temos pois, é a estabilidade que temos na nosa comunidade autónoma, a coordinación que temos non? Dende a Xunta de Galicia para poñer en marcha e para focalizar os problemas nun territorio en concreto e para aprobar plans sectoriais coordinados non? Que inclúan pois, medidas que afectan a moitos departamentos e que realmente poidan ter resultados. Non? Polo tanto, nós temos internamente unha comunicación constante a través de reunións semanais e sectoriais, non? Onde se poñen en común e se coordinan todas as medidas non? Que aprobamos. E, como digo sempre, non? Unha boa mostra tamén é a través do noso orzamento, onde se ven reflexadas pois, as nosas prioridades e as nosas políticas cada ano. E iso é posible porque en Galicia temos unha gran estabilidade e somos capaces de aprobar en tempo e forma un orzamento que nos permite pois, poder planificar, nos permite poder poñer en marcha novos servizos, adaptarnos ás necesidades e demandas non? Que nos trasladan os veciños, os alcaldes e a sociedade galega, non? Porque para iso estamos, os que temos algunha responsabilidade nos nosos departamentos pois, para intentar, alo menos, axudar e poñer solución ou ofrecer solucións dende o noso ámbito. Vostede que trata no día a día cos concellos, que coñece de primeira man o seu funcionamento, que cambios estruturais cree que serían necesarios para mellorar a súa eficacia, a eficacia da administración local? Bueno, en Galicia a verdade é que temos un modelo, unha planta local, non? Pois de fai moitos anos, e temos prácticas instauradas, evidentemente, dende fai moitos anos, pero a realidade, como dicíamos, ten mudado moito nos últimos 30 anos. Polo tanto, é certo que tamén temos outro problema, non? Que a maior parte dos concellos galegos
case non teñen persoal, moitos concellos o único persoal funcionario que teñen pois é a figura do secretario ou do interventor ou do tesoreiro e carecen de persoal. Polo tanto, é certo que a vontade deles en moitas ocasións pois é intentar poñer en marcha novos servicios, pero é certo que teñen unha moi limitada capacidade técnica, de persoal e, sobre todo, orzamentaria. Polo tanto, en primeiro lugar, eses cambios veñen por que eles mesmos poidan ter unhas estructuras dimensionadas acorde aos servicios que teñen que prestar, coa calidade coa que se espera que se poidan prestar os servicios municipais. E por iso volvo a apelar á necesaria colaboración. O papel das diputacións é fundamental e clave a hora de prestar ese auxilio, a hora de poñer en marcha mecanismos e medidas para que os concellos poidan digitalizarse, modernizarse, implantar solucións tamén innovadoras, que é importante a innovación local no ámbito municipal galego. En a Xunta de Galicia intentamos tamén axudar nese sentido. Temos na Comunidade Autónoma a Axencia Galega de Innovación, GAIN, que agora mesmo tamén está implantando plans locais de innovación. E como sempre lle digo aos alcaldes e ás alcaldesas, eles mesmos innovan máis do que pensan. O vimos na pandemia. Na pandemia tiveron que innovar para poder seguir prestando os servizos municipais nunha época tan complicada como foi a nosa pandemia. E a innovación a temos en cousas pequenas, dende sistemas intelixentes de alumeado público, desde drons, desde as propias normas, o propio funcionamento dos semáforos, do tráfico. É dicir, temos pequenas cousas, a recollida intelixente de lixo, temos pequenas cousas que se poden implantar nos concellos, a veces con poucos recursos, e gracias a esta colaboración, tanto de fondos como de persoal, que tamén ofrecemos, porque permite mellorar, innovar os servizos municipais, que, como digo eu, innovar é facer a veces o mesmo, pero mellor o doutro xeito. Non se trata tampouco de crear fórmulas ou servizos novos, senón mellorar os servicios que temos. E, polo tanto, eu creo que tamén esa é unha liña que temos tamén que seguir. Chegamos ao final, remátase o noso tempo. Agradezolle moitísimo que nos acompañase hoxe aquí. Como conclusión, eu valoro que o seu departamento non é o departamento dos grandes proxectos en mayúscula, pero sí o do día a día nos concellos galegos, non? Efectivamente. Somos o departamento, como vostede di, dos pequenos problemas do día a día, pero os pequenos problemas e o día a día é o que temos, non? Como veciños, como veciñas, e temos que ter sempre ese lugar a onde acudir, onde nos solucionen estas cuestións da vida cotiá. Agradecemoslle que nos acompañase hoxe aquí. Gracias a vosotros. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí.